na distancia, no desconhecemento. Non queremos ver as careas. Nos pedimos careas de vidro. Se tuviera que existir alguna, teria que ser de vidro no centro da Praza do Pobo, para que ese proceso suposto e teórico de socialización se producira e pudéramos ver a víctima ou agresor, ou me dá igual cal sea o rol que se produce. Que a veces estamos consentindo que as cadeas se ubiquen donde se ubicaría unha central nuclear. Correcto, a que vayades a Monterroso, a Bonse, a Lama, a Teixeiro, a calquera delas, ou colledes a carretera de Madrid e vos vayades a Valdemoro, a Soto Real, a calquera delas. Son absolutos desertos, absolutos almacéns de armas nucleares, polvoríns e algo contrario ao ser humano. Ese consentimento, esa permisibilidade de que a resposta penitenciaria se faga no invisible é violencia en estado puro. Nos poñemos o exemplo de que se parece máis a actuación penitenciaria á actuación dos coches do lixo. Se produce un milagro, desde a perspectiva teológica, que bote unha bolsa con sardiñas no contentor e, milagro pola mañá, o contentor estaba ali. A natureza sigue limpa porque o contentor estaba ali. Donde vai a bolsa de lixo non o sabemos. Pois, ca mesma violencia, funcionamos cada vez que marcamos o 0, 9, 1. Veñan a limpar, saquen a merda, non a quero ver. E se pode ser, o basureiro lonxe da nosa casa, que non vexamos nin a cortina de fume. Bueno, pues, esa violencia, esa invisibilidade, se produce unha visibilidade orgánica. O sea, curiosamente, é un elemento do máis visible. Hai hacinamento, hai materialización da cadea, está feita con muros. Hai aillamento. Tería que xa ser simplemente pasarse a outra cadea xa provoca esa sensación. O sea, se rompería esta violencia de visibilidade. A estaríamos vendo e te la tendrías que comer. Curiosamente. O hacinamento, neste caso, é absolutamente invisible. Neste aspecto, quería señalar como fórmula para que vexades esa actuación premeditada que xa de por sí se ha construído unha cadea, xa o sería. Unha actuación perversa por parte de un inserso e da Xunta de Galicia e de outros medios de, como outro exemplo, de quitarle as pensións non contributivas ás persoas que están presas, argumentando que teñen as necesidades básicas cubertas. Isto se decidiu no ano 93 por parte do inserso, hubo unha reunión de sabios e decidiron que teñan as necesidades básicas cubertas. Xa tiñan catre, tiñan a comida posta no plato e que como llevan a dar unha pensión. Bueno, pois isto técnicamente, xurídicamente, en latín, se di non bis in idem. Non me deas dúas hostias no mesmo lado. Non me podes condenar dúas veces. Pero para colmo, resulta que hai un artigo que é unha merda pinchar un pau, non xa que estamos no proceso constituinte ou estatutario, xa non sabemos moi ben, nos, os ningués. O que pedimos é que se borre, que se fulmine o artigo 25 da Constitución. Si se vai sacar o da transmisión da monarquía e se vai facer igualitaria e o del estatuto e tal, nos pedimos o 25 que o borren. Porque non se pode ter un artigo 25 onde diga que os presos teñen o dereito e as presas o dereito fundamental a seguridade social, o dereito fundamental. O 1 de maio a pancarta teria que poñer que se lle paguen primeiro os dereitos laborais e sociais aos presos. Contratación, cotización, contingencias comuns, enfermedades profesionais, moito de supervivencia e de edad de orfandade. Os e as primeiras. E a pancarta teria que... Porque é un dereito fundamental, incardinado no mesmo plano que o dereito a vida, o dereito a confidencialidade, o dereito de liberdade religiosa. E ninguén o é así. O sea, damos por bo que Valeo e outras empresas estén explotando os presos dentro da cadena. Isto é perversión, isto é violencia. Bueno, pois o levamos facendo desde o ano 93, respondimos, cambiaron algo. Ora, lles descontan os gastos de manutención. Perversión, se estás en enfermería, como sufres máis gastos, din eles, pois te descontan máis. Entón, se cobras 300 euros e estás en enfermería, podes chegar a cobrar 80 euros o mes. Pero se estás no módulo, podes chegar a cobrar 120. Bueno, pois as persoas que están enfermas piden ir ao módulo para que non lle desconten esos 40. O sea, se lle está condenando a comerse esa merda, o sea, a enfermarse para cobrar máis cartos. E o último, eu poño de último por, bueno, a mí personal, e efectivamente é algo que me... Vamos, eu é contra a violencia personal, é unha cousa xa personal, contra a que apelexo, non?
Le pedí a un compañero que anda por aquí que nos viniera un día a casa a hablar con tiempo, ¿no? Me faltó explicarle por qué para nosotros importante era hablar con tiempo, porque en realidad para la vida yo pertenezco a un colectivo, mi compi Enrique, venimos hablando en un camino donde todos los miembros de la Junta Directiva están muertos desde que se fundó. O sea, esto ya no se podría ni pronunciar en un auditorio como este. O sea, yo le decía que teníamos una especial sin impacto en los años 94, por ahí, cuando se daban las imágenes de Kosovo, yo sentía para dentro diciendo, joder, ¿cómo tiene que ser que se declara que era la entrada, violaciones, que detengan no sé qué, tortura no sé cuánto? Yo intentaba meterme eso en la cabeza, ¿no? Bueno, pues curiosamente sí que sentíamos que en realidad estábamos perteneciendo a un colectivo que estaba en un espacio de guerra. Porque cada mes, cada dos meses, aparecía muerto un compañero o una compañera nuestra. O sea, no nos vale. Morreron máis de 80, o sea, o noso barrio non ten nada que ver con entrevía, bueno, eu as veces que estaba ali, teño que ir a buscar unha mascarilla de oxígeno, porque se xa no noso barrio era, sería como a zona cero e non estar a 100 kilómetros. O sea, entón, nese contexto, a nos, a violencia da saúde, de esa invisibilidade da saúde, que é a morte, que é a enfermedade, a violencia da enfermedade, é a máis grave. Por qué? Entre otras cosas, porque todo esto que dicen se fai sobre seres vivos, se sanciona, se llaman a hostias, se meten un castañazo, le sacan a pensión, todos estos, teñen, por suerte, por desgracia, están vivos. Pero estos otros, los que se practica a violencia, están muertos y curiosamente no llegaron a existir nunca. O sea, son siete que morreron en la flor de su vida y que, por lo tanto, no formaron parte nunca de este planeta. Incluso, ninguén os lembra, ninguén sabe nada de ellos. Y é unha violencia institucional da enfermedade. Se elimina, se extermina as persoas. Eu creo que hai que falar nese termos. Para rematar, dicir que neste aspecto, bueno, agora que vedes esta altura, vamos da fala, como se podía facer unha charla, invitarnos unha charla onde a presión é unha oportunidade para cambiar a salud? Se podía estar falando nese termo, ¿no? Cando pagaban a charla e todas as conferencias, todas as compañías multinacionales, ¿no? Os datos que nos aportamos, os teño aquí, 3 millóns de mortos en todo o planeta, 30.000 mortos e mortas no Estado español. Mortos e mortas no Estado español, tanto fora da na rúa como dentro da cadea. Pero curiosamente, unha da perversión donde podes ver esa violencia premeditada, esa violencia invisible, é na decisión obstinada por parte de instituciones penitenciarias de prohibir o reparto de xeringuillas nas galeas. Instituciones penitenciarias, a pesar de saber a noticia da ministra de Sanidade dos Estados Unidos de que o síndrome de deficiencia adquirida se transmitía por un virus que se viña a denominar virus de inmunodeficiencia humana, a pesar de que a Organización Mundial da Saúde deu un mandato en 48 horas de que se neutralizaran todos os bancos de sangre, a pesar de que se deu unha directiva inminente de que cales eran as vías de transmisión, instituciones penitenciarias decidiu premeditadamente condenar as persoas adictas a drogas por vía parenteral que se atopaban nos centros penitenciarios a que se infetaran, a que se contaxearan. Isto supuso que había dous espacios, o espacio dos cidadáns que podían acceder aos medios de prevención e o espacio das persoas que se atopaban nas cadeas, que ao que accedían eran os medios de transmisión. E nese mesmo contexto se permitiu que houbera persoas que utilizaran en rodas de máis de 20 persoas a mesma xeringuilla para intercambiarse fluidos, intercambiarse os virus. Eu personalmente, a mí me faleceu un hermano no ano 96, pero non é él. Foron él e todos os seus amigos. Nos interpusemos unha demanda ante o Estado por responsabilidade patrimonial e o Estado me pedía a min que probara que entrou como selo negativo. Porque senón estaba estafando o Estado. Digo, como? No. Vostede o colleu, o levou para ali. E por estar ali, se infectou, porque vostede o encerrou, non lle deu unha xeringuilla que costa 40 céntimos. Eso é violencia, porque é unha condena a morte. Para colmo, eu dicía un día en Barcelona, nunha charla na que estaba Iñaki Rivera, que para colmo non nos sentimos cohesionados con ninguna sección da sociedade porque para nós non son mortos, son desaparecidos, porque ninguén nos explicou cal é o motivo. Non houve unha extinción da saúde nin da persoa de forma natural.
ni siquiera somos un objetivo político. Non somos algo que subvirta o orden constitucional. Non vamos a conseguir ninguna reivindicación, pero é que non existen eses mortos, non existen na conciencia colectiva. E sí, eu creo que si hai que falar de mártires e de martirio, eu creo que esas persoas o son. Nos estamos intentando presentar unha querela para que se reparta. Entón, vou dar un dato surrealista. En Cataluña teñen interferidas as competencias penitenciarias. Fai un ano se celebrou o Congreso Internacional da Sida en Cataluña. Viñeron expertos de todo o mundo. Se daba o paradigma, que eu creo que iso resume o que é a violencia invisible. Se daba o paradigma de que Cataluña, sociedade organizada desde a perspectiva de Nazón, como salgo desta, Cataluña, que ten competencias porque ten competencias, porque se competenciaron e dixeron que tiñen que levar as cadeas, os presos cataláns e as presas están en Cataluña, que ten unha organización social, unha rede social moi activa, porque ten sindicatos, ten asociacións, ten servicios sociais, e ten unha aplicación da lei, supostamente progresista, producía que os comités de seguridade e higiene dos funcionarios de prisión das cadeas, organizados polos sindicatos mayoritarios, instaran a Fiscalía do Tribunal Superior de Justicia de Cataluña a prohibición do reparto de xeringuillas por afectar os dereitos dos traballadores incardinados no Estatuto dos Traballadores e na Lei de Procedimento Laboral. E foi admitido e foi aplicado. Entón, se estaba celebrando na mesma Barcelona, nos estábamos ali, e a 200 metros, se o coñecedes, estaba a cárcel modelo que se unha persoa salira dese congreso e fora dita drogas por vía parenteral, no transcurso de 48 horas iba a ver nunha institución donde non só lle daba espalda ao Congreso Internacional, sino que existía un mandato, gracias á burguesía catalana e os ben intencionados e pensadores funcionarios, que lle poñía as portas da morte, a transmitirse unha enfermedade grave incurable, que ninguén xa no mundo cuestiona que se ten que activar con medios de prevención. Para nós eso é violencia, porque se estaba camuflando baixo organización social, defensa dos dereitos dos traballadores. Non son traballadores, son torturadores. Exterminan. Non son sindicalistas. Non opera o estatuto dos traballadores. Mentras unha sola persoa se inocule de unha sustancia que acabe ca súa vida. Para eso, o preso está na cadea cumplindo por algo que a sociedade di que cometeu. Os presos, ao salir, se tivermos unha cultura avanzada, ao salir, terían que ser proclamados como vencedores e vencedoras. Por que? Porque acaban de cumplir ca sociedade. Pois, se están cumplindo con esa sociedade, a sociedade non lle pode devolver que, unha, que non se este cumplindo esa premisa, e a segunda, que non se estén garantizando máis que se estuvera. E xa para rematar, decir que estamos cansados de ser invisibles. Que nos vexades, algunhas das nosas persoas están na Casa Encantada de Santiago, a Asociación de Presos, a Coordinadora de Barrios, da igual, non hai un nome, non hai un colectivo, están por aí. E os pediría que a próxima vez que vayades pola rúa e vexades a ver que registran, que vayades por unha estrada nacional e vexades un centro penitenciario, ou que vexades como hai alguén que atende e insulta a unha persoa nunha cola da administración, ou que vexades unha muller maltratada, ou que sepades algunha injusticia, que vos paredes, que é o que dice Enrique. Simplemente que vos paredes. Non facer nada, abrir os ollos e o tempo dirá. Un aviso antes de tocoloquio. O xornal na quincena da Peneira, o sequia o número desta segunda quincena de abril, os asistentes a Semana Galega de Filosofía que desexen coñecelo. Pode recollerse no vestíbulo. E agora, podes facer as túas actividades. Temos 20 minutos.